traballo. Fai moi pouquiño se celebraba a Sobroso Party en Pontareas e tiñamos a sorte de contar cun enxeñeiro en telecomunicacións que falaba ou daba un cursiño de como poder empezar a meterse no mundo do que son un nome novo, porque as apps ou apps son aplicaciones para telefonía móvil, para móviles, para plataformas móviles. Él es Alberto Alonso Ruibal, está aquí sentado a mi lado. Habíamos quedado de que quería que viniera a mi programa para hablar un poquito con más calma de este mundo de las nuevas tecnologías aplicadas a la telefonía móvil y además desde Puentareas, porque él tiene su empresa que es Movialia y que está aquí en Puentareas radicada. Alberto, ¿qué tal? Muy bien. ¿Qué tal esa Sobroso Party? Bien, ¿no? Ben. No ámbito de Galicia é un ámbito un pouco pequeno, pero bueno, para os poucos que somos en Galicia me sorprendeu ver a tanta xente na Sobroso Party. Bueno, imos a falar con Alberto. Teño que decir iso, que Alberto é enxeñeiro en telecomunicacións e que dende fai, pois el nos dirá ahora, moi poquinho tempo, encontrou unha vía de saída ao negocio que é a realización, a construción, o diseño e idear, porque o difícil desto, quizás el me vai a correxir se non digo ben, non é facelo, sino idealo, é dicir, ter a idea do que despois pode desarrollar el mismo, ou en ese caso, se alguén ten unha idea moi boa, pode desarrollar o que é un desarrollador ou un diseñador ou un programador. Estamos a falar de que, Alberto? A ver, explícanos para que a xente poda entender ben do que estamos a falar en este momento nas plataformas móviles. A ver, se queres te conto un pouco como empezou a cousa, non? Efectivamente. Eu tamén, antes de facer cousas para móviles, tamén facía cousas para ordenadores. Entre esas cousas tiña un programa de xadrez que está feito, era un programa que che calcula movimentos e pode xogar contra el. Entón, nada, en marzo de 2009 chegou Android a España. A Estados Unidos chegou un pouquiño antes, pero bueno, en marzo de 2009 chegou o primeiro móvil que houve con Android. Facemos así un paréntesis e explicamos para aqueles que non podan darse conta que Android... Ti imagínate Windows, todo o mundo sabe o que é Windows, non? Efectivamente, comparámoslo. Ahora imagínate que ti queres meter un Windows nun dispositivo móvil. Windows non colle un dispositivo móvil. Entón, que hai que facer? Hai que facer un sistema operativo que é o que é Windows, pero adaptado a estes pequenos dispositivos. Que características debe ter? Pois, soporte para pantalla táctil, debe consumir menos recursos, é simplemente un sistema operativo adaptado para que funcione en teléfonos móviles. E aí aparece Android. Aí aparece Android. Bueno, xa había varios, por exemplo, Nokia sempre tivo un que se chamou Symbian, Windows tiña o seu que se chama Windows Mobile, Nokia tiña Symbian, e nisto chega Google. Bueno, a primeira revolución foi cando Apple presentou o iOS, o que todos coñecemos como iPhone. O iPhone leva un sistema que se chama iOS. Pero nisto Google di, mira, que o do iPhone está moi ben, pero só poden utilizar eles. Entón, nós imos facer un sistema que todas as empresas do mercado que queiran poden meterlle os seus teléfonos móviles. De aí o éxito, porque todas as empresas, Motorola, HTC, collen ese sistema e o poñen nos seus teléfonos. E por eso se auguraba o éxito do que logo foi este sistema que se chama Android. Eu o primeiro que fixen, pois, en decembro de 2009, collen este programa de xadrez que tiña e o fixen para os móviles, para estes móviles. Un programa de xadrez, e o puxen a venda. O primeiro mes vendín 10, o segundo mes vendín 50, o terceiro mes vendín 150, o seguinte mes 500... Vamos a facer aquí outro paréntesis, Alberto. Vamos a explicar como funciona, é dicir, que o que che poñen é no móvil unha tenda na que hai distintas aplicacións e ti elixes a que queres, a baixas, a compras no momento, non? Bueno, isto é unha moda que tamén se chama as tendas de aplicacións. É que é unha páxina, unha aplicación na que ti entras e tes disponibles varias aplicacións. Unhas son gratuitas, outras son de pago. Hai varias tendas en Android, a que funciona, se chama Android Market, que o controla a propia Google, non? E ti publicas aí a túa aplicación, que pode ser gratuita ou de pago. E calquera persoa que teña un móvil, entra nesa aplicación, pode, imagínate, o tema que estamos falando de xadrez, busca aplicacións de xadrez, aparecenlle 50, hai unhas de pago, outras gratuitas, e ele escolle a aplicación que quere descargar no seu teléfono. Efectivamente, unhas son mellores, outras son peores, outras te gustan máis xogos, aplicacións de todo tipo. É dicir, ahora hai nas plataformas aplicacións de todo tipo, porque quen coñeza un poquinho, que este ao tanto deste tema, sabe que hai de todo. Pero vamos a falar
tratar de que tamén a xente que non coñece un poquinho o tema que vaya entrando. É dicir, temos unha tenda no propio móvil, nos temos que dar para pagar, para mercar un número de tarxeta previamente, darnos de alta, por lo menos na que eu coñezo máis que a de Apple funciona así, tens que ter o número de tarxeta e eles te cobran, se hai que cobrar na tarxeta directamente, co cual non hai que facer transferencias nin facer tal. Ten ese peligro, que moita xente pode dicir, tens que dar o número de tarxeta. Bueno, son plataformas moi controladas e agora tamén hai a posibilidade de que teñas unha tarxeta exclusivamente para esas cousas con moi pouquiño saldo, porque estamos falando de aplicacións que van entre que gama de precios? Pois dende medio euro, non coñezo ninguna que supere os 10 euros así de... Pero bueno, o importante é que o 80% desas aplicacións son gratuitas. E se hai unha aplicación de pago, te souta para probarla antes. E a maioría, mira, eu por exemplo, que teño comercadas 10 aplicacións solo. 10 aplicacións de entre 1 euro e 3 euros. Imagínate o gasto que fixen en mercar aplicacións. De feito, o meu xadrez, por exemplo, que unha é a que vendo, pois esa vendo a 2 euros. 2 euros, é dicir, comprar un programiña para o Android de axedrez, que sería o programa de Movialia, costaría 2 euros. Exacto. E tú para sempre. Exacto, tes unha licenza que tes a todas as actualizacións van che vir sempre gratuitas. Inda que borres os datos do teléfono e volvas a... Queda asociado a túa conta. Queda asociado coa conta. Ti cambias de teléfono e as compras as conservas, as compras que tes feitas. Ben, moi ben. Donde está? Aí vamos a empezar xa coa pregunta, Alberto. Primeiro, falamos de diseño, é dicir, tens que ter unha idea que teña pois unhas posibilidades de que a xente lle guste, diseñar o programa e subilo a plataforma. E a plataforma despois, como ti ben dices, hai dous canales, me pareceme entender. Un directamente da plataforma que che paga un porcentaxe, se quedan eles e che pagan o resto, e falabas doutra directa. Sí, bueno, ti de todas as ventas que fas nesta plataforma, Google, evidentemente, se queda un 30%. Que a mí me parece pouco para ser unha cadena de distribución que alcanzar tantos países, un 30% parece relativa. Claro, evidentemente a túa axedrez o pode mercar un chino en China. A última vez que, bueno, en China non, porque China ten problemas con Google, pero bueno, en moitos países sí. Algún pirata. A última vez que fixen a declaración do IVA este trimestre tiña vendas en 41 países. 41. Para que se fixen vostedes na magnitude do que estamos falando, porque non parece nada, pero é que unha cousa é que un teña unha tenda aberta aquí en Pontareas e que ten un público aquí en Pontareas, e outra cousa é que un poda, a través destas plataformas, chegar instantaneamente a todo o mundo. Claro. Porque é así. Home, a ver, eu teño unha ventaxa sobre as tendas físicas, que eu non teño envío. O envío, a descarga da aplicación fai na Google. Pero bueno, hoxe en día, cos canales de envío que hai, tamén unha tenda física é moi fácil que venda a través de internet, porque as canales de distribución melloraron moitísimo. Os costes de enviar un paquete de aquí a Xapón, pois baixaron moitísimo. É dicir, que evidentemente tamén isto nos leva a pensar de que ti neste momento non sabes quen está xogando co teu axedrez no mundo. Sabes a quen lle vendiche, pero non sabes realmente, decir, o número de persoas que están detrás de todo isto. Sí, sabes o número de descargas total. Por exemplo, do xadrez, neste xadrez, pois teño aquí o dato, son 8.600 as que descargaron, por exemplo. As que pagaron por usalo, o sea, logo hai unha versión gratuita que se descargaron 40.000 persoas, por exemplo. É dicir, a versión gratuita túa, 40.000 persoas. Exacto. Efectivamente, os que pagaron 8.000. Exacto. Non fales moito de datos, igual están de Facenda controlando, pero igual non hai problema. Con Facenda son totalmente transparente, non teño ningún problema. A máis, non. Ben. A outra canle de distribución que comentábamos son as aplicacións gratuitas. Unha aplicación gratuita que a ventaxa que ten, que non bota para atrás a xente a hora de meter a súa tarxeta de crédito, non? Entón, eu, por exemplo, aplicacións gratuitas, teño tamén varias. Por exemplo, teño unha que é moi útil para os usuarios españois, que se chama Gasolinas España. E que hai unha ventaxa esos dispositivos, que aparte de ser un pequeno ordenador, ten, por exemplo, un GPS, que permite isto, saber a túa ubicación. Entón, a min un día, pois se me ocurriu, pois, coa túa ubicación, que datos podes necesitar? Pois, por exemplo, saber das gasolineras que están ao teu redor, cal é a máis barata, ou ordenadas por prezo, ou cal está máis cercana. Entón, fixe unha aplicación gratuita que se chama Gasolinas España e, nada, obtén a túa ubicación, se conecta a un servizo de internet, descarga os datos das gasolineras e chas amosa nunha lista cales son as máis baratas, cales son as máis cercanas. Pero que están cerca de ti, é dicir, sabe a túa ubicación. O móvil, unha gran ventaxa sobre o ordenador, aparte da pantalla táctil, é iso, que todos teñen o GPS integrado.
e te permiten todo saber a tua ubicación. Con esa ubicación podes facer aplicacións moi novedosas, que neste caso nun ordenador sería un poquinho máis complicado, porque terías que dicir, eu estou en Pontareas, dame a lista de gasolineras que están... E incluso che pode abrir o navegador, o propio navegador GPS do teléfono para guiarte a esa gasolinera. Elevarte a esa gasolinera concreta. Esa, por exemplo, é unha aplicación que tivo moito éxito en España. Na lista de descargas de aplicacións de España está como a número 1 descargadas en España. Como a número 1 de Android. Cantas máis ou menos? Pois 38.700, máis ou menos. A pena que sea gratis esa, porque ainda que só fora €1 por cada un... No, pero a ver, o truco, as aplicacións gratuitas, como se gaña diñeiro con elas? Pois metendo anuncios. Claro. Esas aplicacións todas teñen un espazo pequeniño no que ti cedes para que unha empresa che poña anuncios. Eses anuncios a ti os pagan como desenvolvedor. É dicir, se imprimiches 10.000 anuncios, pois che pagan a 0,0001 euros cada anuncio, se botan a conta e ao final de mes cho pagan. Bueno, eu traballo con unha empresa que se chama AdMob, que é de Google tamén, que xa se encarga ela de gestionarte e mandarte a ti a casa a conta os cartos que bueno, os beneficios desa publicidade. A donde vai chegar este mundo, Alberto? A donde vamos a chegar? É dicir, o tema da telefonía móvil, dos apps, dos teléfonos, é dicir, a donde vamos a chegar? Mira, Cal é o futuro? Este ano hai un movimento moi claro, que é os tablets. Que é un tablet? Pois tal como nos temos un móvil pequeniño, o tablet é un móvil un poquinho máis grande. Ao final, que ventas as ten sobre un ordenador normal? Pois que é moito máis fácil de usar. O exemplo do iPad, todos coñecemos o iPad, máis ou menos, todos escoitamos falar do iPad. O iPad é un dispositivo que lle pos a un neno de 3 anos, o deixas 15 minutos con el, e os 15 minutos sabe usalo. Por qué? Porque cada vez é moito máis sinxelo de usar. Son interfaces táctiles, que non fai falta saber manexar un rato, que non fai falta saber escribir un teclado, que simplemente tocando unha pantalla podes interactuar con ela e acceder a un montón de aplicacións. O futuro, así a curto plazo, van ser os tablets, eu creo, a finais deste ano, máis ou menos. Eliminarán os portátiles? Non. Bueno, depende de que tarefas. A ver, un tablet eu vexo, por exemplo, alguén que está na súa casa, quere ler a prensa, quere ler o seu correo, que non vai facer un uso intensivo, que mentre está vendo a televisión no seu sofá, pois quere tamén ter a prensa, pois para ele un tablet é ideal. Para un programador non pode programar nun tablet. Para un arquitecto que ten que dibuixar non vai dibuixar nun tablet. O tablet é como un ordenador máis orientado cara ao entretenimento. O tema, eres enxeñero de telecomunicacións, estás ao tanto de todo isto, ademais xa se che ve. O tema, por exemplo, do tamaño e do peso e das pantallas, o consumo, que é algo moi importante, o consumo destes equipos, o gasto de pila. Bueno, eso é a gran batalla que se está loitando. Para que vos fagades unha idea, un móvil de Android se utilizas para conectarte a internet, non lle dura máis a batería dun día. Se lle chega o día, xa é un éxito. Que pasa? Como todo, as baterías evolucionarán, isto pues, lle durará unha semana como lle duraba os Nokia de toda a vida, pero de momento o tema do consumo é que a ver, inda que lle dure un día, isto é realmente un ordenador portátil. Coñeces algún ordenador portátil que lle dura a batería un día? Claro, a un portátil lle dura 3 horas, 4 horas, sabes? Que ao final dis, sí, consume moito, pero tamén fai moitísimo, claro. Pero bueno, eso todo se andará, eso en 2-3 anos o tema das baterías se vai mellorar efectivamente, moito. Ademais, os temas que son económicamente moi rendibles, como son, por exemplo, o tema da telefonía móvil, xa ven vostedes a evolución que tivo, o sea, decir, de empezar con uns tochos. Nós ainda temos o primeiro teléfono móvil que, mire, non me din conta se non o hubiera traído para aquí arriba da mesa, e verían vostedes a evolución que sufriu en moi pouquiños anos a telefonía móvil. Por qué? Porque é un negocio tremendo. O sea, o tema das comunicacións, de certo, se hai moitísimos máis teléfonos móviles que fixos, é dicir, iso xa fai moitos anos. A ver, a última revolución que hubo na telefonía móvil foron os plans de datos. Cando explotou realmente o tema de Android e iPhone, cando realmente as operadoras empezaron a ofrecer tarifas planas de conexión a internet nos teléfonos móviles. Antes era impensable, o sea, fai 3 anos, ti te querías estar todo o día conectado a internet nun teléfono e ao mellor chegaba unha factura ao final de mes de 200 euros. Hoxe en día hai tarifas de 15 euros que se permiten estar conectado todo completamente.